Hola, bo día. Bueno, eu son Paula e isto normalmente é un videopodcast de tecido, pero Bo día. hoxe decidín facer un directo. Quito os cascos porque me estaba escoitando o retorno e non me estaba deixando pensar. Normalmente preparo notas. Hoxe veño así directamente sen nada preparado. Así que espero que saia ben. Non sei se hai alguén conectado ou non, simplemente me pon dous usuarios, vou supoñer que un deses usuarios son eu, porque me estou mirando no móvil, e vai cun pouquiño de retraso, así que a ver, vou comprobar que está todo ben. Sí, está todo ben, vale, debería. Pois como dixen, non teño ninguna nota, simplemente quería facelo directo porque normalmente gravo videopodcast a principios de mes, pero o pasado día 17 e 18 foi o Villofest, eu xa tiña gravado o do mes de maio e o de mes de xuño ainda queda moito. Quería falar das miñas compras do Villofest sen necesidade de montar o pifostio que me monto sempre que gravo podcast, que da igual porque acabo de montar tamén para facer isto, así que non sei, pensei que me iba resultar menos traballo, pero é o mesmo. A única diferencia é que non podo editar. Idesme escoitar, bueno, igual os podcasts tampouco os edito moito. Resultar menos traballo, pero é o mesmo. A única diferencia é que non podo editar. Cafelito. Idesme escoitar, bueno, igual os podcasts tampouco os edito moito. Resultar menos traballo, pero é o mesmo. A única diferencia é que non podo editar. O Villofest, pois para que non o sepa, o Villofest é un festival de las que comezou este ano en Monforte de Lemos, organizado por Leila de Amigurumi Time by Lei, creo que era así o nome, en Instagram, e Susana de Les Agujas de Sol, que son dúas rapazas que sobre todo ganchillan, pero tamén calcetan un pouco. E decidironse a montar un festival. Se non se pode ir aos festivais grandes, pois imos montar un festival medianito en Monforte de Lemos, que é unha cidade preciosa, unha vila maravillosa. Xa había outras cousiñas por aí, estaba o Paseo da La, que xa leva varias edicións, primeiro en Cabanas e agora na aldea de Couso, eu a Cabanas foi un ano. O ano que choveu se tuvo que facer no... Dios, a voz, espero que aguante. O ano que choveu un montón se tuvo que facer un polideportivo. A voz, espero que aguante. Non puidera ir o primeiro ano que fora na praia. O ano que choveu un montón se tuvo que facer un polideportivo. No parquecito que hai ao lado da praia da Magdalena, creo que se chama Praia Magdalena. Por favor, confirmación. Cando vexades isto. Eso, o Paseo da La, que agora faise a aldea de Couso en Serraus. Eso, o Paseo da La, Serraus. Os nomes dos concellos en Ourense a veces fago moño con eles. Serraus, é Serraus, en Ourense. Os nomes dos concellos en Ourense a veces fago moño con eles. E Serraus, é Serraus, en Ourense. O Foro da La, en Lugo, que tamén se fixo este ano por primeira, este ano pasado foi en novembro, outubro. Tamén era pequeniño na Praza de Abastos de Lugo e moi bonito, moi pequeniño coas súas cousas. E este de Monforte vense a unir a esta pequena lista de festivais que se fan alrededor da La en Galicia. Oesme mal, ui. Pois... A ver que podo solucionar aquí. Teño todo ben. A ver que podo solucionar aquí. Aquí ponme todo correcto. Teño todo... Oesme con eco. Ese problema tuve no antes e creo que o solucionei, pero vese que non. Oesme con eco. Ese problema tuve no antes... Déxame probar unha cousa, porque é posible que me estea collendo dous micros ao mesmo tempo. Ese problema tuve no antes... Déxame probar unha cousa, porque é posible que me estea collendo dous micros ao mesmo tempo. Vale, creo que ahora
debería estar indo. Ahora debería confirmádemo, por favor, que está ben. Creo que me estaba pillando dous micros ao mesmo tempo. E agora creo que desactivei o que tiña que desactivar. Que está ben. Creo que me estaba pillando dous micros ao mesmo tempo. E agora creo que desactivei o que tiña que desactivar. Isto vai con bastante retraso. Desculpas. Isto son as cousas de... Espera, vou poñer os cascos. Isto vai con bastante retraso. Desculpas. Isto son as cousas de... Espera, vou poñer os cascos. Isto vai con bastante retraso. Isto son as cousas de... Vou poñer os cascos. Isto vai con bastante retraso. Isto son as cousas de... Vale, ahora. Ahora creo que sí. A ver. É a primeira vez que fago isto, vale? Así que non me... Algún fallo debería haber. Ahora sí, vale. Disculpade. Vale, é que cos cascos estou incómoda, entón, claro, non estaba sendo consciente do lío que se me estaba montando. Non sei se era demasiado caótico, se me entendeu todo o que dixen, porque... Bueno, están os meus amigos toleando ahora mismo de que estou en directo. Non sei se estás aí. Hola, Martín, se me estás vendo. Pero vou silenciar isto porque vai estar aí. Vale. Antes de que perdera o fío completamente do fallo de son, estaba falando do Villofest, que eso, que está o paseo de lá en Cabanas, hola Martín, en Cabanas e agora en Ourense, na aldea de Couso, e o foro da lá que se fixou na cidade de Lugo hai uns meses. E agora, pois, o Villofest. Eu fun e, pois, aproveito para facer este directo para ensinarvos as cousiñas que comprei. Por que? Porque sabía que se eu metía no vídeo podcast isto íbaseme a alargar a mogollón. Vou comezar con... Ai, que me deixo. Ca bolsa oficial do Villofest, que está aquí, que teño a chapiña do festival, aí, do Villofest, e, como non, a madeixa que tinguiu Fran e Iván de Madejas Tejerlos para a ocasión. E teño dúas. Por que dúas? Pois porque unha soa sabía que non iba a ser suficiente para min. E entón, con dúas, pois, se fago uns calcetíns, teño demasiados calcetíns. Entón, pois, decidín coller dúas porque así podo xogar. Con unha terceira podome facer un xersei e con dúas podome facer un chal de bastante envergadura, bastante máis que con unha soa. Malena foches a Cabanas e o de Lugo e o de Monforte. Sí. É que creo que ir a festivales... Os que son fora non me cadra, porque por horarios de traballo, pois nada. Pero se son así cerquiña, intento achegarme, igual que as quedadas, que intento achegarme sempre. Ou incluso organizalas, se non hai posibilidade. Eso, que estaba dicindo, a cor oficial do Villofest, que se chama Cañones do Sil, que ten estas cores en verde, en azul, en gris, un pouco para, como contaba a Su, cando fixo o directo, non foi un directo, foron historias en Instagram, contando o que era. O azul do río, o verde da vegetación, o branco das nubes,
e estes tonos grises pintiñas de marrón pequenas das pedras e a terra de arredor dos cañones. Que a min couso tamén se me fai lonxe, pero, bueno, xa é dentro dun par de... Non, xa é a próxima semana. Non teño o calendario aquí. Xa é a próxima semana o de couso. Vale. Pois isto o primeiro. Que farei con isto? Pois xa vos digo, cunha madeixa máis podeme facer un xersei, porque o ser estreitiña arriba váleme... Normalmente son as primeiras tallas, a unha ou a dúas, o sea que adoito facer eu de calquera xersei. E con... ou senón un chal. Calcetíns, é que xa teño demasiados calcetíns. Creo que xa subín algunha foto por Instagram do meu caixón de calcetíns, pois cando fixen esa foto faltaban calcetíns, así que está o calcetín, o caixón dos calcetíns a reventar. Vale, que máis merquei? Continuemos con madejas tejerlo. Teño vos que avisar que eu sabía que había festival desde decembro, entón estuve aforrando bastante tempo para este festival. Entón, pois a miña compra é moi grande, pero porque non foi unha cousa improvisada, foi unha cousa que pensei e razonei e aforrei para eso. Así que, sí, merquei moito, pero tamén merquei sabendo que quería mercar. Mais ou menos porque tuve impulsos tamén. Vale. De madejas tejerlo collín tamén este doado lixeiro, ca idea de facer un chaleco con un pouquiño de degradado. Este en tonos turquesa pareceme que queda moi bonito. E que eso, vai variando entre branco, entre turquesa, e pareceme que pode quedar un xersei moi... un xersei, un chaleco. Exército Meque Meque, están escribindo. Exército Meque Meque é un podcast en galego que fan Carlos, Miguel e Lidia. Con Carlos estudei. Entón, pois nada, se os queredes seguir, son uns millennials moi millennials facendo cousas de millennials. Deixarei o directo subido, só. Non sei se estás vendo isto, porque isto vai con retraso, así que desde que eu vexo, contesto e ti o ves, pasan uns segundiños. Eso, un chaleco moi lindo. Vale, que vai salir dai. Que máis collín? Bueno, isto non o collín, regaloumo Fran, porque estuve no mirando e vou facer unha mostra con isto, porque a min apetece un montón. É caña de azúcar. É viscosa de caña de azúcar. E pareceme super suave. Ten un brillo moi similar ao bambú. É unhas cores tropicais totalmente. Entón, pois, vou facer unha mostra para ver a miña tensión con isto e como se desliza, pero ten pinta de resbalar igualiño co bambú. E as cores que me recordan, non sei, piña. Sí, piña, naranxa, limón. Estes, sí, máis ben piña, eu creo que piña. Recórdame unha piña. Ainda que isto é máis un verde moi oscuro, que parece que tira a negro en algún punto, pero é moi lindo. E collín algo máis, por suposto. Estuve dubidando moito na cor, pero quen me conoce sabe que teño unha pequena obsesión cos mouchos. Entón, cando vin que viña con marcador de moucho, sabía que esta cor viña comigo. Asubío, que fai... non sei se fai moito ruido isto. Asubío que fai degradado desde un azul hasta un gris escuro, que 100% di Carlos que hai certo dos mouchos, sí, porque me conoces desde que me empezou a obsesión. 100% algodón, que desto sí que collino porque tiña moitas ganas de probalo, pero tampouco teño algo en concreto pensado para el. Seguramente faga algún chal de medio pi ou de triángulo para que este degradado destaque.
tes 2 ovillos de doado, pois é que é moita cantidad, parece que non, pero é que isto é unha cantidade importantiña. A min díxome Fran que con isto dábame un chaleco para min sen problema, mas tiña ali mostras e había un chaleco moi bonito feito con, non sei se era esta cor, creo que sí, e con 2, pois é que calquera cousa podes facer. O sea, eu non... Paréceme mellor para facer cousas sen mangas, porque para que as mangas queden co mesmo degradado tes que andar xogando e pesando. E a mí eso... eu isto non o fago para andar pensando e rompendo a cabeza, senón para despexar xustamente. Entón, pois, para eso prefiro simplemente facer un chaleco e non ter que andar pensando en degradados e en como facer que as mangas coincidan co resto. Había alguén que lle vin que fixera un xersei con un de asubío mesturando con moer. Non recordo quen era. Debe estar colgado en Ravelry porque mirei os proxectos que había con asubío. E claro, para que as mangas seguiran o mesmo degradado co resto do corpo, tuvo que cortar, facer ovillos do propio... Camiseta que fixo a Madre Cupido. Non sei cal fixo. A Madre Cupido é a nai de Marianela Galo, verdad? Sí que é. Pero eso, cosas que non teñas que despois recoller puntos para facer mangas. Porque xogar co degradado a min non se me dá moi ben. Entón, pois, para non romper a cabeza, prefiro non facelo. Vale, e isto de madejas tecerlo. Doado lixeiro, asubío e unha caña de azúcar que me regalou Fran que non sei que vou facer con ela, pero que isto é un top de verano. Con un só non me vai dar. Porque son 140 en 100 gramos, non me dá. Pero vou facer mostra, vou decidir que facer e voulle pedir máis, por suposto. Vale, madejas tecerlo. Pois, en Yarnity estuve mirando moito e collín este Merbú que é 60 merino, 25 bambú e 15% nylon neste cor que é ash, que ven sendo cinza. Teño un pequeno de obsesión ca viscosa de bambú últimamente. Dalle un brillo que non vos sei explicar, é que creo que non se aprecia. E a caída que ten unha caída isto. Tiña ali en Yarnity estaban Catherine e Izaskun. E Izaskun enseñoume ali un xersei que fixo con Merbú de Colorwork. Era unha cousa tan suave que non puiden... Xa lle tiña botado ollo a esta calidade, pero cando vin como quedaba, así de non puiden evitar collelo. E xa o villei e fixen unha pequena mostra que subí unha foto, está sen lavar. Pero define super ben o punto, super ben. Queda moi bonito. E o que vos digo, isto está sen lavar e xa flúe. Cando o lave isto vai ser unha maravilla. E iso que ten cruces de puntos que fan que teña un pouquiño máis de corpo, pero ainda así, precioso. E a mostra fixena por facer, pero eu creo que vai ser un xersei. Vou coller un patrón básico e voulle meter esta textura e eu creo que vai quedar maravilloso, porque este, de verdade, é tan suave. Non vos sei explicar o suave que é isto. E si collín cantidad suficiente para un xersei porque sabía que isto seguramente fose xersei ou chaqueta, pero cando fixen a mostra non estaba segura se esta mostra iba a ser para estala, pero creo que sí. Vale, Yarnity collín esas cousiñas, era o día das letras, entón o billo va, que sempre tudo se Allariz, Lidia, que vive en Allariz.
ahora mismo non recordo. Fixo esta cor que son 60% algodón, 40% liño, chamase Cantareiras. É un fingering, pero é un fingering que ten un poquinho de variación, que me parece, vou non abrir porque é precioso. Ten unha parte máis branca e unha parte máis crúa, máis beige, e ten pintiñas de cor morada, que me recorda a... Isto vai ser moi un recordo, creo, moi meu, non sei se terá moita xente, de ir á erva seca e que houbera croques polo medio, pois croques, estalotes, bilitroques, non sei como lle chamades. Pois a min recórdame eso, erva seca e croques, e chamase Cantareiras. E, cousa, agora vai quedar un poquinho mal, en comparación con antes, pero é que é super bonito. Bueno, quedou un pouco, que mal me quedou. Bueno, volver a doblar. É eso, é que ten esa cor dourada, é que non podo dicir que beige, porque a min tírame a amarelo, non a marrón. Dá má sensación con esta luz que teño agora. E con eses toquiños de morado que ten, pero moi sutil. E pareceme super bonito. E eso, o Billoba, cada día te tejo más, o Billoba. Que normalmente son de... as etiquetas son de tela, pero neste caso fixeronlas de papel, supoño que pola premura de facer isto. E Lidia deume unha bolsiña preciosa de o Billoba, que outra bolsiña máis para a miña colección, que nunca hai suficientes bolsas porque sempre hai... Xa teño a tope, non me deixa subir máis. Xa teño a tope, Malena, sinto. Teño configurado isto dunha forma que non me deixa subir máis xa. Vale. Que máis? O Billoba, tarará, e Alpacana. Alpacana. Collín Lamarichu de Alpacana, que é 60 alpaca e 40 merino, que vou intentar achegarme máis ao micro, vale? E collín estas dúas cores, un tono ocre e este para combinalo, porque ten, bueno, non ides ver, ten algúns toques ocre por aquí, azul, máis claro, ten incluso tonos violetiñas por aquí. Este chámase Noche de Feria e este é ocre. E collín dous destes, que a idea de facer un xersei, este, eu creo que vai ser super quentiño, non é a... É que tiña moitas ganas de probar esta calidade, Malena. Eu normalmente tiro máis a azuis e a grises, creo que se pode ver polas miñas compras, que basicamente o doado é en azul, a subío é gris e azul, o Yarnity é gris, eu tiro máis por eses tonos, pero non sei, é que me chamou tantísimo a atención este, se cadra porque ten azul, que quería combinalo, e en principio mirei de combinalo con azul, pero non era exactamente o azul que ten isto, entón pois recomendoume Ana irme por polos outros tonos que ten eso, o non se ve aquí, amarelo, aí é un pouquiño de violeta, non sei se enfocará moi ben porque estou no medio, pero non sei se podedes ver aí, eu creo que se ve bastante ben. O azul favorece moito as morenas, claro. Tamén o dicía a miña avoa que como era? La morena de azul se llena. Pois eu creo que os azuis e os verdes tamén creo que son cores moi agradecidos, que lle quedan moi ben a moita xente. Claro que hai verdes máis cálidos e verdes máis fríos, pero creo que un verde neutro pode quedarlle moi ben a todo o mundo. Vale, e isto, pois que xersei? Xa se saberá. Un xersei, sí. Ou chaqueta. Non sei.
estamos aí pensando. Vale. E continuando coas cousiñas que marquei. Ui, e a alpacana, me pareceu super curioso. Aquí un sobreciño con unha toallita atrapacolor para evitar o traspaso de cor cando estás lavando as cousas. Ai, Dios, estou espesa ahora mismo explicando isto. E tamén un par de marcadores que son super monos. Ui, que hai unha fibra que non enfoca. Pois non queres enfocar, nada. Son monísimos. Que siguen aquí metidos porque é que me dá cousa. Tamén me deron, non as teño aquí, as teño no armario de las. Atopeime con Raquel e Mónica, que son Ican Crochet e Saikita, e deron as súas chapas, e son tan bonitas as formas nas que tiñan empaquetadas que me dá cousa quitalas de aí. E o mesmo creo que me vai pasar co marcador, que me parece tan bonito como está posto que creo que non os vou usar e van quedar aí de exposición no meu armario. Vale, e isto respecto a alpacana. Paseime tamén por Avenalla, que había... Pois creo que as toallitas estas que as daban todas as compras. Así que, pero pareceme super curioso, un detalle pola súa parte dar estas cousas, que ao final tamén as hai no super, pero a veces non pensamos en que podemos usalas hasta que nos lo din, podes usar isto para evitar eso. Vale, Avenalla, que é 100% lá de Serra de San Mamede de Portugal, do parque de San Mamede. Collín Sport na cor máis escura, porque eu en Cabanas colleralle Sport. Non comprobei se son, porque claro, como isto cada ano vai cambiando a fibra, porque cada ano é diferente, cada ano as ovellas alimentanse, ainda que estén no mesmo sitio, alimentanse de forma diferente, entón a fibra vai ser evidentemente diferente. Non o comprobei con aquel, pero eu creo que é moi similar. A miña idea, combinar o que teño, que non sei se era o máis claro ou era o medio, ahora xa estou dudando cal teño do de Cabanas, con este máis escuro, é facer uns mitóns, un par de mitóns, porque combinando uns con outros, facer uns mitóns. Porque para gorro non me parece que sexa... A mí non me pica, pero se o quero regalar, eu creo que para gorro haberá xente que lle pique, porque hai de todo neste mundo, e hai xente que non nos pica e hai xente que sí. Pois a mí non me picaría, pero eu creo que a unha persona aleatoria, porque ao final fago gorros para ter e poder para ter gorros para poder regalar, pois eu creo que mellor nos mitóns que poida usar eu sin problema e facer un par deles, uns co deseño en claro e outros co deseño en oscuro. Que deseño? Non sei, teño que buscar un mitóns ou poñerme eu a facer cadriños e deseñar eu o que queira. Vale, e aparte é que faime gracia cando di a xente o cuello por vel. Pois é moi boa idea. O cuello por vel teño feito eu en Softwidth, que non define nada, e ainda así é bonito, cun fío que defina, ten que ser precioso. Acabo de perder o fío do que estaba dicindo. Non sei. Ves, isto se fora o vídeo podcast cortaría, pero como estou en directo, pois xa está. Eso. Do olor. Gracias, Malena. Estaba falando do olor. Que me fai gracia. Eu teño ovellas na miña casa. Non pasa nada, Malena. Non, se eu distraio, me pasan a mosca e distraio-me, non é cousa túa.
que eu teño ovellas na casa desde hai moitos anos. Non son ovellas que sirvan alá para nada, pero faime gracia cando a xente di ule a ovella, non ule a ovella. Creo que a xente non é consciente de como ulen as ovellas. Ulen moi ben, ule a natural, pero a ovella, cando te crías con elas, non ule. Pero ule moi ben, É un olor que se nota natural, non un olor... Ao final, as lanas comerciais non ulen absolutamente nada. Esta ule e notase que ten un olor interno. É como... que non o dixen. Que Lidia do Villobar ten uns perfumadores que ulen unha pasada. E botoulle xusto antes de garralo. E por eso teño metido na bolsa para que non o perda. Pero... porque ule genial. E eso, que se notan cando son olores naturais e cando son olores impostados, sí, podería dicirlo desa forma. Vale, isto respecto a la... dúas cousas que tiña clarísimo que quería comprar é un estuche de agullas que collín a Silvia Rivas, que veu desde Barcelona, porque teño o estuche das Xiagú, que as súas Xiagú dentro, pero as Knit Pro, como fun comprando aos poucos, pois estaban metidos nunha caixa perdidos. Entón, pois decidinme pois que as Knit Pro tamén merecían o seu sitio. Como vedes, teño Knit Pro de todos os... teño de metal, teño de madeira, e teño as acrílicas, que foron as primeiras que comprei porque eran baratiñas. E entón, pois, comprárame varios xogos. Aquí entrame hasta o 7. Vedes que teño o 7 cada un no seu bolsilliño. Teño hasta o 12, porque cando comprara as acrílicas era un xogo de... non sei se de 3 ou de 5 números. E viñan hasta o 12. Que esas non as uso, siguen ali metidas na caixa, porque non as vou usar. E outra cousiña que teño aquí son unhas like, que son compatibles cos cables de Knit Pro. E bueno, estas de madeira, unhas son Knit Pro e outras son Drops, pero tamén son compatibles. E aquí teño no seu bolsilliño todos os cables. E a miña última adquisición para este, que foi o cable Mindful... É Mindful esa colección. Bueno, que xira, que me parece moi cómodo. E teño aquí os accesorios para unir cables e iso, que me facía falta porque de verdade estaba feito un desastriño naquela caixa, e así pois está máis ordenadiño. E gustoume un montón esta combinación de as telas interiores, que son cunchiñas, e isto que son como granos de arroz, e a de fora, que son rosiñas azuis. Pareceme moi bonito e, o máis importante, moi funcional e moi cómodo, porque agora teño as de Knit Pro máis a man que antes, porque antes non montaba cousas porque tiña as Xiagú ocupadas, pero tampouco me apetecía poñerme a remexer na caixa de Knit Pro. Entón agora, como que ter as dúas cousiñas é máis cómodo de buscar e de empezar. Vale, e outra cousiña que sí quería era unha bolsiña de proxecto nova, e collín esta de Aines, que é super bonita, preciosa. Mira como cerra. Ten o tamaño perfecto para calcetíns, para un chal dunha madeixa, incluso de dúas, creo que podería entrar aquí o inicio, ou o principio dun xersei, que ainda non lle quitei nin a etiqueta. Dudei entre esta e unha que tiña que era azul, o sea que a parte de abaixo e a de arriba era azul marino e a tela tiña tonos mostaza. Parecíame super bonita. Por que me decidín por esta? Pois porque tiña un gardapuntos a xogo. Entón, pois, así teño a bolsiña máis o gardapuntos a xogo unha cousa con outra. Creo que... e isto pareceme super chulo, que ten un cordón dentro atado
con unha arandela para poder enganchar aquí o que queiras, tixeiras, uns marcadores ou que sexa, enganchalos aquí. Non teño nada para enganchar aquí ahora mesmo. Teño este marcador, pois enganchalo aquí e aí tes o marcador posto, sen perdelo, simplemente tiras do cordonciño e xa che sale aí. E tamén ten un bolsiño dentro que está a súa tarxeta, o seu Instagram, por se os queredes localizar, tamén super amables e majas e nada máis. Creo que xa é abondo que merquei, pero como vos digo, merqueinos algunhas cousas de forma impulsiva, outras con cabeza, e por exemplo, isto e isto sabía seguro que quería, porque me apetecía unha bolsa que fora feita, o sea, que non fora unha cousa feita por min, nin fora unha bolsa de zapatos, nin fora unha bolsa de propaganda, porque desas teño moitas, pero quería unha bolsa que aguante de pé, que sexa linda, e este detalle pareceume perfecto, e quería, sí ou sí, unha funda para as agullas, porque me facía falta. Sabía que quería la suficiente para 2 xerseis, e trouxena, e despois hai cousas que foron un pouquiño impulsivas, pero sempre con cabeza. E con isto todo o que quería ensinar do Billo Fest, que xa levo 44 minutos. Nin tan mal. A ver, que non mire os comentarios de dar un pouco. Vale, non hai nada. Non sei se queredes que comente algo máis, non se me ocorre ahora mismo nada. Vou beber, vou esperar se escribides algo. Estou en silencio porque estou vendo a ver no directo cando empezo a beber. E empezo a beber ahora. Aí tedes calculado o tempo que ten isto de retraso. Entre que empezo a beber e digo estou esperando, e o tempo que teño de retraso. Nada, son uns segundiños, non é nada. Podo vos ensinar tamén que fun ao taller de Lola Logaro de crochet tunecino. Non teño a mostra aquí. Pensei que tiña a mostra aquí. Bueno, é moi guai, gustoume moito. Lola explica moi guai. Ui, que lle dei aquí ao vaso. E non teño a mostra, para que vexades o desastre que era a mostra, pero empecéi a facer un pescozo. Non sei os triangulillos que metín. Vou quitar as gafas porque senón isto... Pero estou avanzando, xa vou pola 1, 2, terceira. Pola terceira liña. Non sei canto máis lle darei, pero moi bonito. Este é o pescozo rapante. Perdón. Que iso é crochet tunecino. Empezase con cordón de base e despois vaise facendo. Pareceme moi bonito. E Lola explica moi ben. E se non conocedes, Lola Logaro ten uns deseños de verdad preciosos. Tiña Marta de Tejiendo Gredos, tiña posto un cubic de Lola Logaro, pero en vez de ser completamente de restos, tiña unha parte que era, non sei se era beige ou era un blanco roto. Pero eso, os deseños de Lola son unha pasada e aprendes mogollón dela. E isto está alá que a proporcionaba era Madejas Tejerlo, tuven que ovillala porque se me estaba desfacendo completamente. É un acrílico. Vai sacar o pescozo salgadero. Terei que sacalo en algún momento, pero teño que poñer a escribir. De momento ainda estou en modo opos e ainda que un pouco separada das opos, pero
pero o meu cerebro non está para poñerse a editar e a maquetar cousas. Pero sí que teño os números e sacarei en algún momento. Eso, é un acrílico que proporcionaron os de Madejas Tejerlo, de reciclado. Ah, vale, foches tía que me confundiches con María. Sí, díxome María despois que debemos ser medias irmáns ou algo. É o que ten ser morenas de pelo castaño e gafas, que nos parecemos todas. E nada máis, é que queda moi guai para las que van cambiando de cor, porque vedes, empeza máis escuro, despois vas avanzando ao largo da fila e vai modificando, e tamén, claro, notas a diferencia de fila a fila, pero tamén de cadro a cadro. E é rapante porque, según Lola, parece un rapante. E a verdade, sí, parece un rapante. E a ver se me animo un pouco máis co ganchillo, porque é unha cousa que me dá un pouquiño de pena de non animarme máis. E eu creo que pode facer cousas moi chulas. Entón, pois, empezo con este pescozo, que mira que vos ensino aquí. Cuello rapante de Lola Logaro. Eu entendinche, Malena, ainda que puxera Mariciña, vale? E se a queredes localizar, aí, Lola Logaro, logaro.com. E non sei. Teño aquí a manta de restos. Non ten nada que ver co Villofest, pero ensino vola, porque normalmente nos podcast non o ensino, porque se me fai unha manta enorme, pero mira, 2 minutiños que me vou quedar máis, ensino vola. A ver, que me levanto. Se recordades, este é un patrón que de memoria nunca me vai acordar de quen é, pero... E empecé en 2022 e vou avanzando pouco a pouco. E agora mesmo estamos aquí, nestes aquí. Non sabedes, vanse recollendo os puntos, me chego o micro, vanse recollendo os puntos de cada lateral e vaise facendo. Hai moitas mantas deste estilo, modulares, pero normalmente son como así, en recto. Esta faime moita gracia porque vai en diagonal. E despois nos laterais tens que facer os trianguliños para que quede recto a manta. Gústame isto porque os restos máis pequenos incluso os podes aproveitar nesto. E, por suposto, na esquina de abaixo, nas esquinas, ainda faz un trianguliño moito máis pequeno para facer a cadratura da manta. Vou en tempo e forma. Xa son os cadrados desta semana. Vos diredes, Paula, isto é enorme. Sí, é xigante. Xa podería acabala, porque xa ten un tamaño bastante decente, pero eu quero que me cubra completamente no sofá. Entón necesito que teña... non é moito máis. Creo que son unhas 5 filas máis para aquí. É un pouquiño máis, simplemente. Dá moito traballiño, pero... aquí están os restos de todos os calcetíns feitos nos últimos 3 anos. É máis que vai ter, porque os calcetíns de verdade é unha pequena obsesión, pero que me encanta. Preguntáronme moito no Villofest polos sargadelos tamén, de por que non trouxeches os xerseis sargadelos? Porque facía moita calor, basicamente. A manta, sobre todo, dá moito traballo porque estou para aproveitar bastante os restos, estou facendo con 2,25 para que quede unha manta densa, non se ve a través dela. Entón estou facendo con 2,25. Así que sí, moito traballiño. É super fácil de modificar en caso de que se queira. Estou facendo con cadrados de 21 puntos de cada lado e un punto central. Pero podese modificar de calquera forma. E máis, o patrón xa te explica directamente. Hai unha parte
que está cos números do patrón tal cal, pero outra parte, outras follas separadas, ponche N. Entón, sustitúe N polo número que queras. Entón, xa che fai o cálculo de todas as partes. Pero é super fácil. E é un... é a morte a pellizcos isto. É un traballo de non pensar, porque é todo punto dereito, solamente teño a disminución doble centrada, que é o que fai unha raíña todo ao largo. Que, a ver se non fastidio isto ao ensinar. Ves, se vedes por aquí. E eu poñolle un marcadorciño no último punto para poder, cando estou recollendo a seguinte, recoller xusto aí. Que non o fago porque sexa difícil de atopar, senón porque me facilita atopalo. Non é difícil, simplemente porque como quero apurar, se xa o teño localizado de antes, xa non teño que pararme a localizalo máis. Sí, é moi bonita, vai quedar preciosa. Se teño aquí, si, teño a libreta. O esquema que me fixen, aquí está. O esquema que me fixen, ai, non está actualizado. Bueno, da igual, quédanme, estou nesta fila, 1, 2, 3, quédanme 4 filiñas, non está actualizado, vale. Pero... non, ou si está actualizado, espera, porque teño unha fila completa e non sei se é esta ou é a... en que semana estamos? Ah, sí, pois sí que está actualizado. 22. Estamos na semana 22, eu teño aquí marcada xa da semana que ven. Estamos ben. Porque houve unha... iba, non sei se o recordades, pero isto falei nun podcast. Iba como 2 semanas por diante do que tiña que ir. E que fixena tamén grande pensando neso. Iba como 2 semanas adiantada, pero... bueno, la vida pasa. E unha semana non fixen nada, entón agora vou, pois, teño 2 cadros da semana que ven, únicamente, porque perdi unha semana inteira. Pero nada, isto é poñerme unha semana e volver a recuperar ese marxen de 2 semanas que tiña. Pois estamos na semana 22 e eu teño aquí, para completar a fila, 2 cadriños da semana 23. Semana 22, que non vexo nada, aí. Semana 22 está aquí e apuntei 2 da semana 23 por apuntar. Tiña que ter posto 22, non sei por que puxen 23, e que era o que me estaba a min descolocando. Puxen 22. Nada. Teño que comprobar isto porque ahora mesmo eu creo que vou ben. 3. Non, sigo... no, que me estou confundindo eu. Sigo indo 2 semanas por diante. Sigo indo 2 semanas por diante. Cosa que puxen 23, por non sei por qué. Porque era 22, que esta é a semana 22. Sigo indo 2 semanas por diante, porque a semana pasada puxenme en unha tarde fixen casa liña toda. Ah, vale, entón foi iso que me pasou, que me confundín. A semana pasada apuntei semana 22 en vez de semana 21. Vale, ahora sí que me cadra. Vale, confundínme eu apuntar a semana pasada e por eso teño estes 2 que fixen luns apuntados como se fala da semana 23, pero estamos na semana 22. Entón estes todos son da semana 21. Nada, teño que modificar isto. Bueno, pois nada máis, que xa levo aquí o tonto case unha horiña. Teño que seguir modificando cousiñas e polo facer directo polo tema do audio, pero eu creo que achegándome bastante escoitaseme ben. Pois nada, despídome e vémonos nalgúna outra ocasión se me decido a facer directo. Isto creo que vai quedar grabado. É a primeira vez que fago isto, espero que sí. Así que nada, xa nos vemos, hasta outro día.